coa descuberta dunha placa no edificio da rúa Policarpo Sanz de Vigo, onde tivo clínica aberta o doutor Antón Beiras, iniciouse o acto de recuperación da súa memoria. Don Antía Cal, a súa viúva, tivo unhas intensas palabras de agradecemento para todos os presentes e emocionadas no recordo do seu home. Queridos amigos da Irmandade Galega, do Colexio Oficial de Médicos de Pontevedra, amigos todos que compartides connosco esta emocionante memoria ao noso Antón, niste Policarpo Sanz, 22, primeiro, izquierda, de inesquecible recordación. En verdade que é conmovedor acreditar que dende este intre, pola vosa xenerosidade, vai ficar para sempre identificado nesta placa, a cara do seu carísimo Valentín Paz Andrade. É para min unha data histórica que agradezo polo de todo o corazón, como compaña de todos vos. Síntome profundamente honrada e sei que Antón, onde queira que esté, comparte con nós este agradecimento. Bo día, señoras e señores. A Irmandade da Sanidade Galega e o Colexio Oficial de Médicos de Pontevedra queren darlle a benvida e agradecen a súa presenza nesta homenaxe que lle facemos ao doutor Antón Beiras. Agradecemos tamén a presenza da familia, en especial da súa dona Antía, que sempre nos acompaña con ese sorriso e esa simpatía. Grazas tamén ás persoas que nos acompañan conformando a presidencia do acto. Non é esta a primeira vez que o doutor Antón Beiras foi homenaxeado, e estou segura que tampouco será a derradeira, porque sempre será lembrado pola súa contribución á ciencia médica, así como polo seu exemplo de galeguismo. Iso é galeguismo e ciencia. Dous conceptos que debemos unir para transmitirlle á sociedade a utilidade desta mensaxe. Investigar é contribuir á mellora da calidade da vida na humanidade. Iso foi o que fixo sempre o doutor Beiras, e iso débese facer sen renunciar o lugar de nacencia e os sinais de identidade que nos definen como pobo. Isto que semella unha recorrencia non está arraizado na maioría dos profesionais da sanidade pública e privada, e tampouco nos investigadores, a pesar de estar afeitos a reivindicaren o discurso da universalidade, que é necesario, por suposto, pero que non pode acabar sendo a defensa de outras culturas en detrimento da nosa. O doutor Antón Beiras tiña moi claro que a galeguidade e o universalismo pódense e débense conxugar dende o propio. Para estar no mundo hai que ser de algures, o demais é unha falacia. Somos galegas e galegos pola gracia do noso idioma, decía Castelao, e compartimos o mundo con outros países e outras culturas, e eles, como non pode ser de outro xeito, connosco. Velaí a existencia da pluralidade que debemos defender. A Irmandade da Sanidade Galega nace no seo da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia coa finalidade de fomentar e apoiar o orgullo e a defensa da nosa cultura e lingua no ámbito da sanidade, porque creemos que necesariamente esta debe ser exercida na lingua do país e porque pensamos que tamén os investigadores deberían comprometerse máis con Galicia. O doutor Beiras expresaba o así: "Coido eu que os homes de ciencia, e concretamente os médicos, poden tratar de honrar a propia fala escribindo nela as súas observacións e experimentos, aínda que sexan modestos, sempre que cumpran os demais requilorios exisibles a todo investigador, veracidade e rigor apurados aos lindeiros do posible nas súas pescudas". Quero darlle a palabra, en primeiro lugar, a don Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística. Todos e a todas nun día espléndido onde o sol irradia unha vez máis en Vigo para deixar
testemunha perenne da vida de un home que, por razón temporal e de idade, quizáis eixe eu o único que está nesta mesa que non chegou a coñecelo, pero que sí marcou un fito dentro do que é a historia contemporánea, cando menos da lingua deste país, e por iso dai o feito de que ao mellor eu me atope hoxe aquí representando ese impulso da cultivo da lingua galega nun ámbito no que aínda hoxe non é tan fácil atopalo como é o da investigación. A vida de Antón Beiras foi unha vida exemplar por moitísimos motivos, pero no ámbito lingüístico marca un antes e un despois no que é a defensa da lingua como posibilidade, como oportunidade, como atractivo, me atrevería a decir, incluso eu xa hoxe, para un montón de ámbitos e de usos onde temos que implantala dentro da nosa sociedade, non? Anos despois da desaparición de Antón Beiras, temos que seguir aínda traballando e esforzándonos porque o galego estea na xustiza, na sanidade e na investigación. Algo que parecía impensable nos seus tempos de investigador, nos seus tempos de exercer como un dos oftalmólogos máis brillantes que seguramente houbo en Galicia ou que máis, pois non era nada fácil. El fixo, conseguiu facelo e demostrounos que é posible. Moitos anos despois, hoxe non podemos pararnos en arbitrios ou en consignas que nos permitan ou que nos leven a pensar que a globalización ou que a universalización da investigación teñen límites lingüísticos. Non é certo. Antón Beiras demostrou, non hai moito tempo, así temos que recordalo e así temos que telo presente sempre. Por iso é tan importante isto que estamos facendo hoxe aquí da Manda Irmandade Sanitaria Galega, co apoio de todos os que nos acompañan, e que deixe nesa placa que acabamos de descubrir nesta rúa, que deixe unha testemunha perenne de que Antón Beiras foi un defensor da nosa ciencia, da nosa lingua e da nosa forma de ser. Así non lo deixou dito e así hoxe o deixamos de forma, como digo, de forma permanente, demostrada nun lugar tan importante como esta rúa Policarpo Sanz en Vigo. Nada máis, moitas grazas e moi bo día. O doutor Pablo Baamonde, coordinador da Irmandade da Sanidade Galega, salientou as virtudes intelectuais e científicas do homenaxeado, facendo fincapé na importancia da recuperación da súa figura. Recordar a figura exemplar deste oftalmólogo, médico oftalmólogo, e un galeguista coherente en tempos duros, en tempos difíciles. Recordemos que Antón foi, a parte do inventor do bioscopio e dun investigador que deixou moitísimas cousas publicadas, tivo, por exemplo, a valentía de publicar o primeiro artigo médico escrito en galego nos tempos duros do franquismo, no ano 57-58, cando eso non era nada doado. E fixo a súa vida particular, a súa vida privada e a súa vida profesional en galego, cando non era nada doado. Pois, desde a Irmandade da Sanidade Galega, temos a pretensión de promover, de ir tecendo unha rede de complicidades de xente da sanidade, non só médicos, sino enfermeiras, boticarios, etc., que se impliquen, que se comprometan a utilizar o galego acotío no exercicio da profesión. Nos entendemos que, en moitos casos, a utilización, a oferta do galego nunha consulta sanitaria pode ter un efecto por sí mismo terapéutico. Eu sei de xente que me aprecia e que me quere ben porque lle falo en galego. E tamén, ao mesmo tempo, para o galego, a utilización e a oferta positiva do idioma no ámbito sanitario ten un efecto positivo porque os sanitarios, o mundo sanitario, aínda ten prestixio social e o feito de que utilicemos o galego acotío penso que sirve non só para empatizar, para mellorar a nosa relación cos nosos pacientes, para xente que busca a nosa axuda, senón que tamén axuda a mellorar a saúde do propio idioma. Ese é un pouco o propósito de Isaga, e recuperamos, queremos recuperar a figura de Antón Beiras, porque pensamos que foi, en este sentido, un home exemplar. O doutor Luís Campos Villarino, presidente do Colexio Oficial de Médicos de Pontevedra, no seu discurso suliñou a necesidade de que a lingua galega se normalice na relación médico-paciente. Cando no primeiro do mes de Nadal do pasado ano estivemos presentes o Colexio de Médicos tamén aquí nun acto de investidura de novos membros da Irmandade de Sanidade Galega, meu ben querido amigo Pablo faloume da posibilidade de avanzar en unha serie de actos que, como este que estamos hoxe a facer, que é o primeiro, esperemos que non sexa o último, poñan en valor o que é a profesión médica en Galicia desde o punto de vista do humanismo,
do galeguismo e, do, lóxicamente, do coñecemento médico. A idea, pois, a mí pareceume personalmente moi interesante. Eu presentei aos compañeiros da Xunta Directiva do Colexio que, por unanimidade, pois, deron os parabéns para, para que pudéramos avanzar e traballar conxuntamente Caixaga para levar a bo porto e facer este acto que hoxe aquí nos reúna a todos. Non? O doutor Antón Beiras pois, ten humanamente 4 vertientes moi salientables, como son pois, su ampla formación humanística, su galeguismo, a defensa do idioma galego, que, como todos os galegos sentimos no noso corazón, é algo moi importante porque é a propia esencia de ser dun pobo. Non se entende un pobo sin seu idioma e nós temos a obriga de defender todos que somos galegos a nosa lingua como vehículo de identidade propia, que é o que, de alguna maneira, nós pensamos humildemente desde o que é o colexio e no ámbito sanitario tamén nós temos que contribuir con o noso grau de área a defender. Tamén, o Torbeiras, importante labor como médico, investigador, non esquecemos, xa Pablo comentou no, con anterioridade os seus avances na investigación para o tratamento do estrabismo, o aparello que él inventou, o vigoscopio, foi presentado no Congreso de Oftalmoloxía de París e marcou un fito importante para o tratamento desta patoloxía. De feito, pois, bueno, ahora vemos moitos menos estrábicos que se vían antes, non? Nesas épocas. É importante decir que a súa aportación á utilización do idioma galego na medicina ha sido, pois, unha das dos puntos máis salientables de súa relación con Galicia e con os doentes galegos. Eu lembraba, cando viña para aquí no coche, que efectivamente fai 30, 40 anos, quizás que a nivel da sanidade utilizábase máis o galego que ahora. É importante, de alguna maneira, fomentar o seu coñecemento. Pablo, con anterioridade, pois, facía énfasis nisto, porque aínda hoxe, a pesar das vías de comunicación que temos, dos accesos as novos a internet e outras formas de ter, digamos, unha interacción entre o que é o médico e o propio paciente ca sociedade, e ampliar o seu coñecemento dos idiomas, pois hai doentes que veñen á consulta, acércanse, veñen de bisbarras lonxanas, donde quizás que non hai unha facilidade en canto a o coñecemento dos idiomas propios da nosa profesión, máis castelanizada, hai que dicilo así hoxendía, é que falan aínda de que teñen o bormo, que se dicía a unha patoloxía bronquial con moitas secrecións. A xente nosa da aldea e do pobo falaba do bormo ou falaba de que tiña un problema, de que romperon unha perna, que tiñan as cordas da coxa que estaban tamén moi dañadas. E claro, estas cousas, cando se lle dicen a un profesional, a un médico, que non ten unha formación que debe de ter traballando en Galicia en galego, pois xenera unhas barreiras, lóxicamente, de interacción entre o médico e o paciente. Non me vou estender máis, senón agradecer a presencia aquí neste acto de todas as persoas que hoxe nos acompañan, porque eu penso que sinceramente é moi merecido este homenaxe que estamos a facer hoxe aquí entre todos ao noso compañeiro Antón, que é un homenaxe que chega un pouco tardíamente. Temos que entonar o noso mea culpa dende o colexio, porque lóxicamente el como médico, como colexiado, forma parte de nós, e o colexio tense que volcar máis, e nós vamos a loitar por facelo así en todo tipo de actos como este, en donde se está homenaxeando a unha persoa, a un médico, que ten sobrados e reconhecidos méritos para selo. Finalizo dicindo que, por la nosa parte, queremos expresar, de novo, a súa dona Antía, o máximo respeto da institución que preside da Xunta Directiva para con Antón Beiras. Moitas grazas por estar aquí, Antía, moitas grazas por todo o que legou
ao galeguismo e á profesión médica e moitas grazas a todos os asistentes ao acto. O historiador Ricardo Gurriarán colabora permanentemente connosco e as súas pescudas sempre nos descubren algo novo. Imos escoítalo. Eu coñecín a Antón Beiras, non en persoa, sino por unha lectura dun libro aquí citado que estaba agarimosamente dedicado ao tío Tucho. E, despois deso, coñecín a Antón, que hai 30 anos que non o vía. Hola, Antón. E falei con Ixinio Antonte e preguntei un par de cousas. E díxenlle, tiña admiración por Cadarso, e díxome, cada vez que íbamos a Madrid no dous cabalos ao pasar por Lubián, dicíame, aquí morreu Cadarso no ano 33. E tócame falar un pouco do tempo en que este home tan importante, tan comprometido co país, nun momento en que empezaba a poñerse en marcha o I, máis D, máis I, máis un novo I, que é de identidade, por primeira vez estábanse poñendo os alicerces da Universidade Galega con Cadarso á cabeza. No que un mozote da Porta da Pena comezou a estudar medicina na Universidade Galega, alá por 1931, ano glorioso, ano republicano, no que un republicano como él comezaba os seus estudos, nun momento no que a universidade, con Cadarso á cabeza, efémero tempo pero frutífero, puxo en marcha, pois, entre outras cousas, inaugurou o Instituto de Estudos Portugueses o 14 de abril de 1931 cunha conferencia de Hernani Cidade sobre literatura portuguesa, onde foi capaz de promover un intercambio científico entre Galicia e Portugal, cando naquel momento os focos científicos estaban en Berlín e en París, onde moita xente iba a complementar ou completar a formación no exterior nos puntos neurálxicos, onde o institucionismo puxera en marcha a Junta para a Ampliación de Estudios e promover esa saída e ese esplendor científico que foi logo castrado ca Guerra Civil. E, sobre todo, un instituto de estudos regionais, onde por primeira vez a identidade e o país colleron valor, onde Lugrís deu cursos de gramática, Don Vicente Risco deu cursos de historia, Otero Pedrallo de xeografía, incluso Figueira Valverde de literatura, onde os orzamentos en laboratorios, é dicir, a docencia pegada ao laboratorio, foi unha realidade multiplicando por 10 os orzamentos e poñendo en marcha os laboratorios. Este é o sitio onde Antón Beiras acadou 20 sobresalientes e 10 matrículas de honra no seu expediente académico, que, efectivamente, a partir de 1936, onde cursaba quinto, tivo que completar logo noutro tipo de universidade, unha universidade ideoloxizada, onde de 600 catedráticos quedaron en 300, e onde se multiplicou por 3, a partir do ano 39, o número de catedráticos, pero xa adictos, e con boa man do Opus Dei, da man de Albareda, que copaban todos os tribunais de acceso ás cátedras universitarias. Pois ben, naquel espazo, naquel lugar de encontro, Cadarso, desgrazadamente, en 1933, como xa dixen, morreu un accidente cumplindo, cando iba a Madrid a cumplir os labores parlamentarios, que, por certo, foi loubado polo propio Negrín o papel que se estaba a desenvolver na Universidade de Santiago nas ciencias experimentais e biomédicas, pois ben, aí comezou esa andanza
formativa universitaria e esa proxección. Teño, non me podo estender moito, evidentemente, porque hai moita xente que vai falar hoxe aquí, pero eu simplemente quixera decir que, enda que foi citado, o primeiro científico galego que escribiu un artigo na nosa lingua foi Parga Pondal, no ano 27, a presencia da ilmenita nas praias galegas, que logo botou dous ou tres artigos máis específicos sobre xeoquímica, que era a súa especialidade. Pero ata 1958, é dicir, 30 anos despois, justamente 31, non houbo outro artigo, nunhas condicións completamente diferentes, completamente distintas, onde a represión lingüística, non vou aquí a dicir como era, que o sabe boa parte dos aquí presentes, que xa daquela puxo nun lugar preferente e puxo en valor o uso da lingua na linguaxe científica. Este foi Antón Beiras. A doutora Amaia Pérez Izaguirre, na súa intervención, tamén falou da utilidade do uso da lingua galega na relación cos doentes, argumento que ratificou coa lectura duns textos do doutor Antón Beiras. Mais aínda, deben tratar de expresarse na propia fala e elo como consecuencia dunha intención que é a de identificarse e chegar ao pobo a que pertenecen, sin renuncia, denantes o contrario, ao senso universal da ciencia. Logo, por outro lado, dice, tendo en conta que para a de prender e andar o mellor é es comenzar patexando, tamén as falas a de prendense tatexando, si for preciso, denantes das regras gramaticais. Isto supoñendo que a nosa fala non tivese a madurez xa perfeitamente demostrada nos demais campos do saber, e tendo en conta que o linguaxe científico é relativamente sinxelo e nutrese de vocablos comuns a moitas falas. Por outra banda, nas ciencias de novísima creación, ningún idioma, aínda os máis progresados nestes terreos, dispoñen das verbas precisas e deben os científicos inventalas inmediatamente despois da lei acabada de descubrir. O léxico científico xurdirá útil, limpo e exaito cando nos poñamos a elo, porque aquí ten aplicación a lei biolóxica, a función fai o órgao. O académico e amigo do homenaxeado, don Xesús Alonso Montero, fixo unha extensísima louva do doutor Antón Beiras. Do que estou máis convencido é de que este sería un día grande para Antón, porque Antón nunca viu e casi non sospeitou un acto como este. Aquí casi todos os oradores se referiron a un feito insólito na historia da cultura literaria galega. No ano 1958, a Academia Médico-Quirúrxica da provincia de Pontevedra publicou na súa revista oficial que se titulaba Referatas, todo o mundo fixo referencia a este texto, un artigo que é o primeiro artigo de tema médico, estrictamente médico, formulado no noso idioma. Titúlase Ensaios para mellorar os resultados terapéuticos do estrabismo. Tamén se fixo referencia aquí, especialmente pola doutora, ao prólogo ou ao limiar desa intervención científica, porque certamente este texto, antes de ser publicado na revista Referatas, foi dito nunha sesión pública desa academia, e eu supoño que no ano 58, cir naquel clima de asfixia do franquismo e do clericalismo e do falanxismo, debeu de sorprender mesmo os sanitarios, supoño que fundamentalmente médicos naquela sesión, que por primeira vez oían falar nun acto oficial público a un médico en galego, e non falar do tempo ou falar do Celta ou falar das festas ou falar da aldea, senón falar dun tema estrictamente científico, tan científico que era un tema do que él era quizáis a máxima autoridade mundial, porque estaba levando a investigación do estrabismo a eidos, como diría Camões, nunca de antes navegados. Pero Beiras, consciente de que aquelo ia resultar
cun impacto, en todo caso, e como mínimo desconcertante, decátase de que hai que facer algún tipo de explicación, e de aí o limiar, dicindo que este país ten un idioma de tales e cuales características, e que, en todo caso, independentemente de que un profesional débese a súa ciencia, de que a ciencia é universal, pero a ciencia é universal nos seus postulados estritamente científicos, pero á hora de facer chegar un contido científico a un determinado auditorio, non hai ningunha razón para que a ciencia chegue formulada na voz que moitos dos médicos ali asistentes aprenderan na súa infancia, aprenderan na súa nai, e era o idioma no que quizáis aturuxaran por primeira vez, cantaran por primeira vez, enamoraran de adolescentes por primeira vez. Esta conciliación da emoción coa ciencia, do particular co universal, é un feito que está protagonizando en pleno período do despotismo franquista Antón Beiras en 1958. É un feito realmente insólito. Beiras certamente foi un oftalmólogo, pero eu diría que o que foi é un humanista que exercía de oftalmólogo, pero quizáis a súa condición de oftalmólogo, pola que fundamentalmente hoxe homenaxeado aquí, pois é secundaria, é dicir, creo que a profesión máis importante do ser humano é producirse como ser humano na existencia. E un ser humano pode ser zapateiro, pode ser labrego, pode ser filatélico, pode ser futbolista ou pode ser oftalmólogo. E o que ten que levar é a súa condición de ser humano, de persoa, que é a condición fundamental e primaria do ser humano, tamén a súa actividade científica. Non só pola empatía que ten que ter coas xentes que chegan coas doenzas oculares, atópanse cun médico que lles fala como lles falaba súa nai ou como lles falaba seu pai cando viñan a ser consultados aquí, mentres Beiras asubiaba unha cántiga de arrieiro como a que acabamos de escoitar aquí por a gaita deste gran gaiteiro. Isto é, se non tuvera uns minutiños máis, o que fundamentalmente nos convoca aquí á hora de facer a semblanza e a gabanza do doutor Antón Beiras. Don José Manuel Beiras fixo unha intervención recordando o seu tío desde unha óptica familiar e querida e sinalando como un dos referentes na súa evolución. Despois da exposición feita moi completa por precisamente por Xurxo Alonso Montero, que realmente coñece a vida e a trayectoria do meu tío Tucho, máis de Antiacal, pois mellor que nós mesmos os que somos sobrinhos ou sobrinhas deles, eu realmente só quixera engadir ou aportar algunhas pinceladas, non? Do que pode ser o feitío humano de Antón Beiras, tal como eu o coñecín, ou como fun progresivamente coñecendo, non? A memoria máis remota que eu teño de Antón, a visualización, a imaxe máis remota que teño do tío Tucho é cando era moi pequerchiño, podería ter eu seguramente 4 anos, 5, non máis, se cadra nin iso, na cociña, na pequena cociña da casa dos meus pais, da nosa casa familiar, no terceiro piso do número 11 da Rúa do Vilar. E esa imaxe é coa miña nai que mercara uns peixes, concretamente un ollo mol, e o tío Tucho pediulle unha xilet, como se decía daquela, das follas de afeitar, que eran todas de marca xilet, polo visto, unha xilet, e coa xilet eu, de neno, pequerrecho, pero fascinado vendo como o meu tío collía, extraíalle o ollo, ollo mol, e empezaba a diseccionar o ollo do ollo mol. Bueno, despois é a imaxe de na rúa da Porta da Pena da casa da boa Carme, naturalmente na casa familiar da boa Carme, da súa nai, pois onde durante
aqueles anos, os anos da escasez absoluta, estou falando cando era pequerracho, nací no ano 36. Afortunadamente, durante o único período interesante dese ano, que entre febreiro e xullo, por lo tanto, en abril, durante a Frente Popular. E por lo tanto, xa calculades, non? Que cando eu tiña 4 anos, era no 40, e aí eses anos, pois os anos da penuria absoluta, aínda que nos fame non pasamos, evidentemente. Pero si o racionamento e a sopa de tapioca, esa cousa horrorosa que era todo pegueñada e cousas por estilo, e o pan con rabos de rato no medio, porque era pan de ración e a veces cachos de cemento, incluso non se sabía moi ben por qué. Pero é a imaxe de que naquela época, en cantidad de casas do casco urbano de Santiago, criábanse porcos para matarlos. Criábanse porcos. O laberinto urbano de Santiago, o casco urbano de Santiago, que empeza a coñecerse mellor do que se coñecía até aí pouco, pois é un laberinto no que moitas, entre medio das rúas, o que sei, da rúa da Calderería, da rúa Nova ou da Fonte de San Antonio, as Orfas, etc., sempre hai recunchos que eran xardins. En todas esas casas nos xardins criábanse cochos. Embatabas o porco, porque a maneira de ter un porco na casa non ter que pasar por fielatos e ibas marcar, pois o que se recortes de xamón a Maside ou sitios así onde iba meu pai, a mellor co coche, do almacén e que había que pasar o fielato. E criábase na portada, pena naturalmente, e xerdi unha imaxe que teño moi gravado é o meu tío Tucho, máis o tío Amador e o tío Moncho, que eran os tres, correndo arredor dun porco que escapaba dando voltas a revés dos pequenos xardín, que era un carreiro de mirtos, non? E ali había un banco posto, estaba o materis para matalo, o porco non sei por que fuxira, e os tres a ver que non apañaba, non? Parecía unha escena de película así medio cómica. Bueno, pero o máis importante non son esas imaxes. Eu coido que... Eu teño tres referentes na miña vida, tres que xa o teño dito, incluso en algúns libros de conversas, non? Pero é certo, non? Os tres referentes que marcaron, digamos, as coordenadas da miña evolución como ser humano, non? Dos meus idearios, da configuración do meu sistema de valores. Un é unha parella que meu pai e miña nai, Manolo e Mina, que sí que pois é, aí están as bases da miña percepción de identidade como galego, non? Porque na casa meu pai, que era un simple apoderado de comercio de paquetería de Ángel Estévez Iglesias, pois tiña na Biblioteca de Galego todo, virtualmente todo, coido que se publicara até o ano 36, toda, absolutamente todo o que eu saiba, incluso cousas tan raras como a primeira novela dunha muller en galego de Francisca Herrera, Néveda, non? Cousas insólitas. E nós aprendíamos, sobre todo o máis bello, aprendíamos a ler simultaneamente en español ou castelán e en galego, sobre todo a ler e a aprender de poesías, concretamente poesías de Rosalía, de Pondal, de Curros, fundamentalmente, non? Ese é un referente, logo a música, para a miña nai. E os valores do galeguismo fundamentais pola relación que existía, absolutamente fraternal, cos superviventes do Partido Galeguista. De maneira que todo ese mundo foi, dende a miña, a memoria máis remota, non? Incluso a figura de Bóveda, para min, forma parte da miña memoria familiar, porque a meu pai casara o mesmo frade que asistiu a Bóveda posteriormente cando asasinaron, non? O padre Luis María Fernández de Espinosa, o gran musicólogo, o autor do primeiro cancioneiro galego fundamental, dunha relación absolutamente intensísima coa polifónica de Pontevedra, etc., etc., e foi o mesmo que casou meus pais. Pero a segunda referencia é o meu mestre Pereira, o Don Xesús Pereira Vilaniño,
Eu digo meu mestre Pereira porque é un mestre represaliado que perderá, que o botaran da escola, antes tiberá o piques de pasealo, a Santa Cruz de Ribadulla, familia del Marquesiño, polo tanto, o Marques de Ribadulla daquela, casado con unha muller que era tamén mestre en Ponteulla, a Carón mesmo, e que cando o prenderon, pois ela foi pedir mercede, e non lle fixeron caso, e falou co cura, ela era católica, practicante, co cura de Santa Cruz de Ribadulla, e o cura dixo, estache ben empregado por casares cun rojo. O mestre Pereira foi recuperado polo meu pai e unha serie de amigos para ser preceptor, formarnos aos nenos, cando eu tiña 7 anos, e compañeros meus, curmáns e algúns fillos de familias da burguesía media ou das clases medias do mundo profesional, das profesións liberais en Santiago de Compostela, foi o xermo dun proceso que logo de lugar a un colexio moito máis importante. E ese mestre Pereira foi o que realmente pois marcou no senso de un home que seguía a liña da institución libre de enseñanza e que a pedagogía pois era a mesma na que se fundamentou pois a nova pedagogía levada adiante por Tita, por Antíacal, en compañía de Antón, e tamén do clan Cal, e das súas cuñadas, no Colexio Rosalía Castro, moitos decenios despois, en Vigo. Pero o terceiro referente é o tío Tucho. E o tío Tucho é o referente para min que foi, acabou por ser o máis definitivo e máis decisivo, precisamente por unha razón. Antón Beiras, isto xa está dito, moito mellor dito, por Jesús Alonso hai un momento, pero sou testemunha dese proceso. Antón Beiras para min é o que marca ese paso que representa a congruencia entre o ideario, a escala de valores e a práctica. Por tanto, a conducta. O seña a combinación do que precisamente no sistema conceptual da esquerda e do marxismo constitúe a praxe propiamente, a combinación, a congruencia entre pensamento e acción e a relación dialéctica, non? Que se retroalimentan recíprocamente. E o tío Tucho facía así, e ademais era un constante proselitista, pero que facía conmigo, por exemplo, dende que eu tiña, pois, o mellor 9 anos, dunha maneira absolutamente delicada, absolutamente afable e dunha maneira absolutamente nada doutrinaria e nada dogmático. Antón Beiras é un comunista ideario e un comunista de escala de valores. Era un comunista antes de ser marxista. Eu non teño memoria de que o tío Tucho me dese a ler ni me mencionase textos marxistas, nin do propio Carlos Marx, nin de ningún dos outros, non? Pero, en cambio, sí que efectivamente era comunista de arriba a baixo. E a súa propia práctica social era o. O seu fillo Antón Beiras pechou o acto sinalando o privilexio de ter tido un pai excepcional. Pouco podo engadir, non? Bastante pouco. Sí que podo axudar a redondear a imaxen que tamén fixeron, redondearon Xesús e Xosé, non? Era un médico humanista, como di Xesús, e era un tipo absolutamente consecuente, como di Xosé, non? Pero tamén era, eu creo recordar que era un visionario, era un iluminati. Cando se xuntaba cos seus amigos e tal, el sempre miraba 100 metros por diante dos demais. Pareceme a min, eh? E logo, outra cousa da que non falaron, era un cachondo mental. Era un tipo con un sentido de humor absolutamente crítico. E sacaba, exprimía todo. Eu que o adoraba, non? Recordo esperar a que saíra a codorniz, que non, eu era moi pequeno, non sei se era semanal ou quincenal.
semanal, verdad? Bueno, pois a codorniz, para os que son máis novos, pois era unha versión Pedro Picapiedra dos xoves, non? Dos xoves, de Hermano Lobo e destas cousas, non? Cando el chegaba coa codorniz, eu metíame con el no despacho e sentilo chorar de risa, chorar de risa cos chistes, con unhos chistes con cripto antifranquistas, porque eran cripto antifranquistas, e eu non os entendía, por suposto, non entendía nada. Pois eso é o único que quería decirvos, non? O resultado da mistura, pois foi un privilexio.